si Galicia se caracteriza por algo e por ter eh, unha saúde preventiva, por cuidar moito todo o que ten que ver coa prevención da saúde, eh, que evita moitos males maiores, se recoñecerá, vostede polo menos, porque fan todos os expertos, que, por exemplo, en vacinación estamos A cabeza do Estado, eh, hai moitas vacinas que están aquí no calendario, que se están poñendo polo Servicio Galego de Saúde, que noutras comunidades autónomas nin se plantesan e que teñen que seguir pagando as familias. Avanzamos moito, por exemplo, esta mesmo ano se vai elevar a todas as áreas sanitarias o programa de detección de detención do cancro de cervix, e algo moi importante, que quero decir, eh, mire... Eh, Xa se vai implantar imos, eh, un programa pioneiro en Galicia, que logo se estenalizou noutros sitios, que é o programa de prevención do cancro de mama. Imos ampliálo a 200.000 mulleres máis. Un poño xa cara, vostede claro. 200.000 mulleres máis, un 50% máis, se baixa a edade mínima de 50 a 45 e se sube a máxima para facer o programa, para entrar no programa de 69 a 74. É lamentable a cara que acaba de poñer vostede pensando que eso non é unha necesidade. É unha necesidade para moitísimas mulleres. Claro. É unha necesidade para moitísimas mulleres. Non me extraña esa desconexión.